Temos aquí hoxe xente chegada de moi distintas partes do país. Entón, pensamos que unha cousa necesaria sería aproveitar para reflexionar un pouquiño sobre determinadas cuestións referentes á nosa tradición oral, non? O noso patrimonio. E por iso, este ano, contamos con Esther Taboada, con TT, que nos vai falar sobre as coplas de tradición oral, sobre concretamente a construción da imaxe feminina nestas coplas, ou, como se chaman en todo o condado, cantijas, que coplas é o termo académico, coplas, cuartetas, cando son rima sonante, pero o termo aquí son cantijas, Norte da Coruña cantijas, cantas, cántejas, etc. Pois ben, Esther Taboada, TT, naceu en Vigo no ano 1995, comezou con 2 anos a relacionarse directamente coa música e o baile tradicional a través da Escola Municipal de Vigo. Posteriormente formou parte do grupo Corisco, tamén de Vigo, e actualmente é tamborileira. Esa era eu, con 2 anos. Na asociación, tedes. E actualmente é tamborileira na asociación Compostela As Brañas de Andrés, e ademais bailadora nas foliadas. Agora sí. Vale? Eso é importante tamén conta. É licenciada en Filoloxía Galega e profesora de Lingua Galega e Literatura en Educación Secundaria, actualmente en Santiago de Compostela. No seu traballo de fin de grau xuntou dúas das súas paixóns, a lingua e a lírica tradicional, coa perspectiva de xénero, e así naceu Eiche de tocar as cunchas, o son da miña gaitiña, a construción da imaxe feminina nas coplas da música tradicional galega. Proposta na que se basea este relatorio que nos ven presentar. Así que, sen máis, pido os aplausos para ela. Bueno, en principio, moitas gracias á Asociación de Gaiteiras Galegas por dar esta oportunidade de traer algo un pouco máis académico aquí, porque é a primeira vez que falo con xente que non sexa filóloga, para min é un pouco raro. Entón, acaba de dicirme Guillerme, dúbidas e todo iso, deixámoslo por relatorio, pero como eu son profe tamén, pois vos dicir o que lle digo aos meus alumnos pasando un pouco do que me dixe Guillerme. Se tedes dúbidas, levantades a man, vale? Portade por ben, se tedes que comentar algo tamén podedes, pero bueno, eu vou vos falar de cousas que espero que entendades ben. O principio vai ser un pouco máis teórico, porque a parte que non controlaredes tanto como non expertos na materia, entón voume parar un pouco en darvos pinceladas para que entendades o que eu fixen e o que saiu despois. Sen máis, o título que lle dei é Eiche de tocar as cunchas, o son da miña gaitiña, e imos ver despois por qué, pero bueno, tendo en conta por onde vai o traballo, creo que xa ides vendo un pouco o porqué. Os obxectivos deste traballo, que como dixo Guillerme foi o meu traballo de fin de grau, que custoume sacar adiante porque ninguén vía claro que eu poidese facer isto, que traballar a literatura oral ia ser moi complicado, íame meter nun mundo que ia ser demasiado amplo, que, realmente non estaba traballado por parte da análise do discurso, que é por onde eu me metí. A partir de agora, grazas a que o ano que ven as letras van estar dedicadas a esta literatura oral, imos ter algo máis de sorte neste aspecto, porque vai haber moitos máis estudos, pero nese momento foi difícil. Ninguén vía claro o que eu quería facer, ata que unha persoa me dixo, veña, eu titorizo chisto. E dixen, veña, vou contigo a morte. E alá fomos. Entón, o meu obxectivo era analizar a imaxe das mulleres nestas coplas, ou cantigas, como lle queirades chamar, nós chamámoslle coplas neste ámbito un pouco máis académico, da música tradicional, que non forman parte máis que da literatura popular, que era oral, que era do pobo, era para o pobo. Non era para as altas esferas que se encargaban de relacionarse de outras maneiras. Entón, a min interesábame moito ver como era esa imaxe das mulleres na literatura que era nosa e para nós. Entón, partindo da análise crítica do discurso, que vos vou explicar agora un pouquiño en que consiste, e partindo tamén do estudo das metáforas. Do estudo das metáforas e non a través da literatura, que é o que estamos afeitos a dar a literatura nas clases de castelán, de galego, pois desta vez non foi a partir da literatura, foi a partir desa análise crítica do discurso. E as metáforas nas que me centrei foron as metáforas de contido sexual. Porque a nosa lírica a nosa lírica tradicional, a medieval tamén, que acabo de dar en terceiro da ESO, estou aí. A nosa lírica tradicional está inzada
de sexo implícito. Explícito tamén, pero implícito sobre todo. Ides sair daqui vendo sexo onde non o viades, probablemente. Eu saí do meu TFG vendo sexo en todas partes. Porque realmente é algo que pensei que había moito menos do que realmente hai. Entón, por que me basei nesa análise do discurso? O primeiro é porque é unha disciplina completamente transversal. Relaciona o saber lingüístico, que ao final era o que eu estudaba, era no que se tiña que basear o meu traballo de fin de grado, con outros ámbitos das ciencias sociais. Neste caso, co ámbito de xénero. Entón, vin por aí unha porta moi aberta, inda que ninguén había. Vou-vos comentar principios que me interesan da análise do discurso para que entendamos un pouco por que tirei por aí. O primeiro, a análise do discurso estuda discursos naturais e reais. Sabemos onde veñen as cántigas ou as coplas. Ao principio, cantaban, improvisaban, as coplas que gustaban íanse gardando. Entón, non hai discurso máis real e máis natural que o que temos aí. Ao final, a literatura de tradición oral é moi natural porque, ademais, vai cambiando. Todo o mundo sabe que hai cantigas que se din dunha maneira en Mondariz e hai que máis ou menos é moi parecida en Lugo, pero que non son exactamente iguais. E iso é o que nos dá esa naturalidade. Despois, porque é moi importante o contexto para a análise do discurso. E a min é o que me interesaba principalmente. Saber como era a sociedade daquela época partindo de aquí. Atende a dobre modalidade do discurso, que acabo de falarvos de que era oral, fundamentalmente oral, inda que moitas delas chegaron a nós por escrito. De feito, vou-vos dicir un pouco máis adiante cal é o meu corpus, que se basea no cancioneiro tradicional galego, no cancioneiro popular galego, e a día de hoxe temos un montón de persoas aínda que van recollendo coplas cántigas por todas partes. Que dende aquí, por favor, moitísimas grazas, que seguro que aquí moitas de vós sodes, se non fose por vós non poderíamos facer estas cousas nós. Entón, atende esa dobre modalidade, a oral e a escrita. Hai outras moitas áreas do saber que atenden só a modalidade escrita, e a mí interesábame moito esta parte oral. A análise do discurso atende tamén a esa representación da sociedade, pero a partir do individuo. Entón, por que me interesaba isto? Porque a través dos nosos discursos, o que nos dicimos, fai que se confirmen, que se desboten ou que se critiquen outros discursos. E nas coplas iso tamén pasa. Imos confirmar ou criticar uns discursos establecidos. Mostra realidades e non ideas preconcebidas. Todo o mundo pode ter unha idea preconcebida de como era a sociedade tradicional, pero ata que se estuda non se sabe se era así ou non era así. Interesa moito que ten carácter secuencial. O que aparece posteriormente axuda a entender o que aparece anteriormente. Unha copla axuda a entender outra, unha metáfora sexual axuda a entender outra. Ímolo ver despois clarísimamente, sobre todo coas metáforas referidas ao aparello reproductor dos homes e das mulleres. Unhas axudan a entender as outras. A condición social non deixa de estar relacionada coa importancia do contexto, porque relaciona o discurso coa sociedade. E, por último, e o máis importante para min, é porque ten un enfoque crítico. Moi crítico. Non interesa poñerse a estudar e dicir isto foi así e punto, senón que o que nos interesa a partir da análise do discurso é ver como eran as cousas para poder cambiarlas. Entón, xa vimos por que a análise do discurso, pero teño que explicarvos tamén por que a través das metáforas. As metáforas vou explicar como explico aos meus alumnos e as miñas alumnas de terceiro de ESO. Todo o mundo terá unha idea do que son. Lembrades isto que se vos dicía na escola de as perlas da túa boca son os dentes. Sí? Vale. Pois as metáforas baseanse niso. Hai unha parte A, que lle chamamos A, que é o que queremos dicir, e unha parte B, que é o que dicimos. Entón, dicimos A través de B. Por que? Porque A é ou un elemento abstracto que é moi difícil de entender, ou un elemento do que non se pode falar, que é o que imos ter aquí, basicamente. E B sería un elemento do que sí que se pode falar, do que non hai problemas para falar abertamente, e, no caso doutras metáforas, algo máis concreto, máis achegado á sociedade, que a sociedade pode entender moito mellor.
E aí está o título do meu traballo. Eche de tocar as cunchas o son da miña gaitiña. Sí, podemos ver perfectamente unha cuncha e unha gaita, pero non hai. Non hai tal. Porque a gaita é o home e a cuncha é a muller. Porque as metáforas tamén, porque nos deixan acceder diso que é explícito, do que entendemos máis, ou implícito, a iso que non podemos dicir. E ademais, porque podemos agrupar as metáforas en sistemas de metáforas. E iso é o que nos vai dar as imaxes que imos ver ao final deste relatorio. Podemos agrupar metáforas que estean relacionadas entre sí para coñecer un pouco mellor como se movía a literatura daquel momento. O corpus sobre o que traballei. A miña idea era traballar sobre todo o corpus do cancioneiro popular galego que foi recollido por Dorothy Schubert e Antón Santamarina, publicado no 84, pero era inviable. Un traballo de fin de grado non se pode abarcar tanto, entón decidín escoller o primeiro volume, coa idea de ir ampliando no futuro. E ese primeiro volume chamase Oficios e Labores e ten 596 coplas. Cántigas, como queiramos chamarlle. Poñovos aí, non é representativo da totalidade do que pasa na música tradicional. Non pode ser porque son 596 coplas de todas as que podemos ter na nosa literatura tradicional. Pero danos unha idea do que sí que podía haber. A metodoloxía que seguimos. En primeiro lugar, identificar nas coplas metáforas que tivesen contido sexual. E isto era difícil, porque eu xa vos dixen que pensaba que iba a topar cousas, pero non tantas como atopei. Para iso, axudeime dunha obra que naceu o mesmo ano que a min, no 95, que se chama O sexo na poesía popular, de Mariño Ferro, e axudoume moitísimo. Ata que encontrei esa obra, o meu traballo era super escaso. Cando encontrei esa obra, abríronseme ventás, portas e de todo a un mundo por explorar. E aí me metín. Entón, gracias a isto, atopei moitísimas metáforas de contido sexual. E despois, que pasa? Que hai que elaborar as metáforas. Ese A e B que vos ensinaba aquí, para traballos académicos, hai que elaboralo con nome propio. Por exemplo, copular e hai que poñerlle unha segunda parte. Entón, elaborar iso era bastante dificultoso. Levou moito tempo porque había que agrupar varias coplas nun sistema. Entón, esas dúas dificultades foron as primeiras coas que me topei. Unha vez solventadas as dificultades, realicei unha base de datos das coplas que ían formar parte do meu traballo. Foron arredor de 250 coplas, algunha máis, non chegaba a 260. Elimináronse as coplas que estaban en castelán, porque ao final o meu traballo era de filoloxía galega, non estaba permitido analizar algo que non fose en galego neste caso, e eliminouse todo aquilo que non tivese referencia implícita ou explícita á sexualidade. Polo tanto, quedei con un corpus de 250 cantigas extraídas dese primeiro volume do Cancioneiro Popular, que parecen poucas, así dito, pero son unha morea. Bueno, parecen poucas, tendo en conta que o Cancioneiro Popular ten 7 volumes e cada volume ten unhas 600. Entón, algunhas están repetidas, pero bueno. E eu cando dicindo, 250 son poucas, deron para moito. Desas 250, buscamos, a través desas metáforas, as imaxes femininas, que nos ían axudar a comprender como era a imaxe da muller naquel momento. Despois de atopar as metáforas, de analizar as imaxes que saían delas, fixemos xa a análise crítica do discurso que saía desas metáforas. E agora é o que vos vou presentar. Eses resultados das dúas cousas, das metáforas e das imaxes que sacamos delas. Bueno, as cunchas e a gaita. Xa vos las poño aí porque ao final... Cando se me ocorreu este traballo tiña moi claro o título. Nada máis, pero o título tiña clarísimo. Entón, empezamos de aí. Temos metáforas de todo tipo. Vou vos falar das máis habituais. Porque hai máis, no meu traballo aparecen máis,
pero para traer aquí prefiro traer as que son máis comuns e máis habituais. A primeira que vos traio é a máis básica. E chamelle copular por non chamarlle de outra maneira porque era un traballo académico. Entón, copular, manter relacións sexuais, como queiramos chamarlle. Hai dúas maneiras de referirse a iso, as metáforas, neste volume do Cancioneiro. A primeira, facer labores que requiran golpear algo. Xeralmente eran labores masculinos que se vos poden ocorrer, por exemplo, mallar, o oficio do ferreiro, o oficio do carpinteiro. Cando falamos de metáforas nas que copular sexa facer labores que requiran golpear algo, xeralmente hai un atisbo de violencia e a persoa que fai ese labor é un home. Pero despois tamén temos que copular é facer labores que requiren movementos repetitivos. No caso anterior tamén, pero aquí xa non son violentos. Entón son xeralmente femininos. Por exemplo, amasar, coser, fiar, lavar. Hai labores que son tradicionalmente, estereotípicamente femininos e outros que son masculinos. E seguro que se vos ocorre algunha copla xa mesmo pensando nisto. Puxemos aquí dous exemplos. Pregúntasme de onde veño vou, veño de cas do ferreiro que todo o día mallou. Vale, o ferreiro mallou. En que mallou? Pero veño de onde é el. Entón, mallou no ferro, pero non só. Temos aí algo implícito. O ferreiro malla no ferro, pero tamén malla en min. Porque algo que non vos dixen antes é que a maioría das cantigas teñen voz feminina. Igual que pasaba nas cantigas de amigos da Idade Media. Non todas, pero sí que a maioría teñen esa voz feminina que fala. Pensade que tradicionalmente quen cantaba eran as mulleres, quen botaba as primeiras coplas eran mulleres, entón, normalmente, non vou dicir no 100% dos casos, porque non é así, pero na maioría sí que falan elas. Temos aí outro exemplo contraposto que nos ilustra a segunda das metáforas que temos aí. O cura e a criada terminaron de cocer, tiñan a leña no monte e a fariña por moer. Entón, tiñan que moer e tiñan que cocer. Pero moer e cocer, inda que son cousas que se fan tamén na vida real, son outras cousas. Porque non se falaba dos curas, se non era para falar de que había unha muller con eles, normalmente. Polo menos neste volume noso que estamos traballando. Copular de baixo. E isto parece moi interesante, porque a muller sempre está de baixo. Para copular de baixo hai dúas metáforas sistemáticas. Cando digo sistemáticas é que non só aparecen unha vez, senón que aparecen varias neste traballo. E poden ser dúas cousas, ter o cu no chan ou simplemente dicir estar de baixo. Volvemos a falar dun cura. O cura e a criada van a ter os cabritiños, a criada cae de cu e o cura cae de fuciños. Nunca vai caer o cura de cu e a criada de fuciños. Porque as mulleres temos que ser sumisas. Nas coplas preséntase xeralmente a imaxe desa muller sumisa, que cae sempre de cu, copula sempre de baixo, non toma iniciativa e non leva as rendas da relación. E temos aí outro exemplo que é moi coñecido. Arrastraches o cu polas pallas e fixécheme a cama no chan e mollácheme a berberichiña que a tiña sequiña do brán. E fixécheme a cama no chan. Eu estaba aí. Logo temos aí a perda da virxinidade. Non me gusta nada a palabra virxinidade, pero é a que se usa sempre, porque ao final virxinidade ven dese mundo relixioso de que a Virxe María, pois, que se preñou dunha pomba. Perder a virxinidade, ter relacións sexuais, supostamente por primeira vez. Aparece moitísimas veces, e aparece como símbolo de perder a honra. As mulleres que perden a virxinidade teñen un problema. Aquí comparten moito coa literatura medieval. Por que? Porque perder a virxinidade é cortarse ou romper algo. Poden cortarse a si mesmas, poden romper algo do seu propio corpo e cortar algo do seu propio corpo ou algo que teña relación coa súa vestimenta ou co seu cabelo. Cortar o cabelo,
que lle rache unha saia, perder o cordón do xustillo, que imos ver despois, porque dar ou perder tamén é unha metáfora que fala desa perda da virxinidade, polo tanto, de manter relacións sexuais por primeira vez. E puxemos aquí 2 exemplos que me gustan moito. Miña nai non quere que eu vaya ao muiño porque o muiñeiro rebrinca comigo, rebrinca, volve a rebrincar. Unha saia, que non sei por que aí puxo sala, e saia, nova, me quixo rachar. E o muiñeiro non quere xogar. O muiñeiro quere algo desa rapaza, e a nai non quere, porque a nai aparece moitas veces, igual que aparece nas cantigas medievais, como protectora da filla. Quere guardar a honra da súa filla, porque é a honra da súa familia. A filla ten que casar supostamente virxe. Entón, se vai ao muiño e rompe a saia no muiño, iso é unha metáfora clarísima de que algo pasou. Falan moito do muiño, de feito, as coplas neste primeiro volume, porque ao final pensade que son oficios e labores, o que se facía no muiño era traballar, tamén bailar, tamén cantar, pero traballábase. E a segunda que vos puxen aí, esta noite fun ao muiño, nin muiñei, perdín a trenza do pelo, eso foi o que gañei. E cando fala de gañar, realmente non é gañar, porque para ela vai ser un problema. Perdeu a trenza do pelo, cortou o cabelo, algo aí pasou. Entón, temos aí unha perda clarísima, ou un mantemento clarísimo dunha primeira relación sexual. Logo, temos outra metáfora que aparece moitísimo, que é a referida ao desexo sexual, que obviamente vai ser aceptado nos homes e non nas mulleres. As mulleres, sempre que se fale de que unha muller ten desexo sexual, vai ter unha metáfora moi parecida ao segundo que vos poño aí, andar a toureira ou andar toureira. Cando unha muller anda a toureira ou anda a toureira nunha cántiga, nunha copla, é que quere manter relacións sexuais. Algo moi criticado. E normalmente, cando se fala do desexo sexual masculino, fálase a través dun obxecto punzante. Como o primeiro exemplo que tedes aí, costureiriña bonita, a tua agulla picoume, e ti, como és bonitiña, a picada consoloume. Entón, a tua agulla picoume, eu tiña un desexo sexual por ti, tremendo. E que fixeches ti? Consolarme. Por qué? Porque as mulleres temos que consolar o desexo sexual masculino. Pero, temos aí outro caso. Rangonetella, muller do Bartolo, rangonetella porque estaba tolo. Rangonetella no medio da eira, fíxolle ben que andaba toureira. Aquí sí que temos un home que fala. Temos un home que fala e que nos di que mantivo relacións coa muller doutro. Por que? Unha, porque ele estaba tolo, e outra porque, jolín, ele estaba tolo e ela tiña desexo sexual, pois aproveito. Andaba toureira. Que é algo que se emprega moito en certas zonas para dicir que as vacas andan en celo. Pois, calquera animal tamén. Eu normalmente na miña zona, na miña zona que non é Vigo, claro, que en Vigo vacas poucas. Pero na miña zona, máis de onde sai o meu galego, onde eu máis me criei culturalmente, que é a zona do Deza, si que se chama andar a toureira as vacas que andan ao boi. Pois a iso tamén se chama as mulleres que teñen desexo sexual, porque as mulleres tamén temos desexo sexual, non só os homes, pero non podemos. Ten que ser algo que non se mencione. Pero que ademais de ter desexo sexual, temos que negalo. Entón, hai dúas maneiras nestas metáforas de negar o sexo. Porque eles queren, eles piden, e nós temos que facer dúas cousas. Aceptar que eles queren ter sexo con eles, pero temos que negarnos tamén, porque a nosa honra ten que estar cuberta. Completamente contradictorio, pero temos que facelo. Entón, temos dúas maneiras de falar desa metáfora. Posicionarse de costas a alguén ou estar nun lugar pechado. Ou estar un lugar pechado, que tamén pode ser.
Temos aquí dous exemplos. E tuturutú, a noite pasada virache mo cu. Non sei se coñecedes esa copla. Non. Normalmente aparece, bueno, eu teño visto noutras máis longas, na que se critica que unha muller non quere ter encontro con un home ou no que non paran de falar dunha muller e de repente din e tuturutú, a noite pasada virache mo cu. Porque eu intentei algo e ti non quixeches. E logo, temos aí outro exemplo, outra vez cos muiños. E logo vou falar un pouco dos muiños tamén. Eu fun o muiño de baixo e volvín polo de arriba. O de baixo está pechado e o de arriba non se abría. Que temos aí? Que todo o mundo lle negou o sexo. Intentouno en diferentes ocasións e en diferentes lugares, pero non tivo sorte. Abrir, moitas veces ese abrir, non só en lugares, sino abrir en xeral e permitir ter sexo. E agora imos a dúas metáforas que son moi recurridas en toda a literatura oral, non só na lírica, polo tanto poesía o que temos aquí, senón tamén na prosa, que son os aparellos reproductores. Vaxina, pene e peitos tamén, inda que non os vou mencionar aquí, os peitos tamén. Entón, a vaxina pode ser tres cousas nestas metáforas que encontramos. Un obxecto fondo onde se poden meter cousas. E aí onde falo do obxecto fondo, onde se poden meter cousas, podedes imaginarvos unha morea de cousas. Por exemplo, un forno. Por exemplo, unha pota para cociñar. Por exemplo, un dedal. Vede que estou falando de cousas de tamaños moi diferentes e todas veñen a ser o mesmo. Obxectos, fondos, onde se meten cousas. Nun dedal metemos un dedo, no forno metemos o pan, nunha pucheira metemos comida. De feito, non vos puxen aquí un exemplo, pero hai un exemplo dunha cantiga que di que os mariñeiros, cando veñen do mar, sen o pucheiriño non poden pasar. E ese pucheiriño é a comida, pero non só. Poden ser tamén produtos do mar, todo o mundo coñece o tema das cunchas. As cunchas referíndonos á vaxina e tamén aos peitos. De feito, eiche de tocar as cunchas o son da miña gaitiña, non está moi claro. Se fala de peitos ou de vaxina. Poden ser as dúas cousas porque fala de cunchas en plural. Cando fala de cunchas en plural, normalmente refírese aos peitos. Pero, bueno, aquí ao final, se xuntamos gaita con cunchas, é máis probable que podan referirse ás dúas cousas á vez ou á vaxina. Sí, xa vos dixen que non ides parar de ver isto por todas partes agora. Eu sinto por vos, pero pola tarde, como Chisco cante algo, ides empezar jajaja, adiós mío. Vai ser así. Vale. E por último, animais. Animais de fora do mar, porque produtos do mar poden ser cunchas, pero tamén poden ser peixes. Sobre todo sardiñas. Despois temos animais de fora do mar, que xeralmente son peludos e dóciles. Pódese falar dunha cadeliña, pódese falar dunha aña, pódese falar dunha vaca mansa. Logo imos ver un exemplo no que falan dunha ovella, e aquí vou poñer, bueno, aquí temos outros dous. O forno coceu, pero o que quere non é torta. Quere outras cousas, o forno é outra cousa. Ese forno que xa coceu é un forno que xa é experto. Polo tanto, se ti xa cociches para outros, coce para min tamén. E logo temos aí o caso da sardiña. Somos os rolos de Lira, somos que vimos do mar, que vimos buscar á terra sardiñas para pescar. Na terra non se pescan sardiñas. Non sei vos que pensades, pero na terra eu creo que en sardiñas non se pescan. Péscanse outro tipo de sardiñas, que é da que nos queren falar. Pasamos da vaxina ao pene. Porque sí, nas cantigas temos aí muller, home e nada máis. Pensade que estamos nunha época na que non se fala de outras cousas. Entón, o pene poden ser tres cousas tamén. Sistemáticamente, algunha máis podería ser noutra ocasión, pero sistemáticamente tres. Un obxecto que corta, crava, fende, pode ser unha agulla, pode ser unha navalla, pode ser un coitelo,
pode ser un apeiro de labranza. Tamén poden ser elementos de forma fálica, calquera. E aquí temos a gaita, porque a gaita, como ten o ronco así, con esa forma tan pouco fálica, pois aí temos a gaita. E animais. Pero eses animais, ao contrario do que tiñamos aquí, que dixen que eran, a parte de peludos dóciles, son fortes e agresivos. Sobre todo, agresivos. E aquí sí que vos puxen un exemplo para cada unha. A aguñiña vai furando, o dedal vai na seguindo, que xa nos dá 2 exemplos, a agulla e dedal. Así fai a boa nena que do galán se vai rindo. Entón, a aguñiña fura e o dedal persegue. E por último, un animal bravo. Ademais xa o di. Seivei o meu touro bravo entre as pernas dunha nena. O touro dalle o rabo e agora ría morena. A rapaza está contenta porque eu acabo de ter unha relación sexual con ela co meu touro bravo. Porque el ten un touro bravo. Vale, e ata aquí as metáforas. E metémonos entón a ver que imaxes sacamos desas metáforas. Puxemos aí que mulleres elementos relacionados con elas presentan as cantigas. Bueno, as fotos que puxen son de Ruth Matilda Anderson, porque me encantan, porque ilustran moi ben diferentes tipos de muller. Primeiro, imaxe da muller adúltera que ten sexo fora do matrimonio. Muller promiscua, e cando digo promiscua por usar unha palabra bonita, porque usaban outras moitas, bastante máis feas. Por ter sexo ou antes do matrimonio, ou fora do matrimonio, ou con moitos homes, porque as mulleres, un só. Unha muller, un home. Un home, pois xa, el decide. As mulleres, non. Entón, temos aí 2 exemplos. Vou centrar no segundo, porque mirei agora e eu enredome con unha presión. Maruxa, Maruxa, corpo delicado, quen che puxo o nome cascabel furado? Un cascabel furado, lembrado, un obxecto fondo que ten algo dentro. Un cascabel ten dentro algo para que faga ruído, obxecto fondo. Estánlle dicindo a esa muller que é un cascabel furado. Por qué? Pois porque mantén relacións sexuais con quen te apetece e critícana. Bueno, o primeiro exemplo que te saiu, despois vou pasar a presentación, que a poñan onde queiran, por se queredes botarlle un ollo. Fala de mallar, un exemplo dos que xa vimos, e critica que había alguén mallando con el. Outra imaxe, a imaxe da muller que ten que estar sempre disposta. O que vos dicía antes, a muller ten que estar disposta a satisfacer o desexo sexual. Pero o desexo propio non o pode enunciar. Nunca. E ademais, o que falábamos antes que é completamente contradictorio, ten que estar disposta a satisfacer certo desexo, pero ten que coidar a súa honra. O segundo xa o vimos. Vou falar do primeiro exemplo. Dios che pague churrusqueira, teño que agradecer, cando vou ao teu muiño sempre me deixas moer. É unha copla que coñecemos todas e todos. Pois non moen tal. O muiño é outra cousa. Aí temos claro que o que pasa non é que moian ou non só moian. Como falábamos antes, imaxe da muller sumisa no acto sexual. A muller ten que estar sempre debaixo. Miña nai tece debaixo e meu pai tece de riba. E ademais, a muller que é deshonrada porque perde a virxinidade. A castaña sabe ben, o viño vaise bebendo, o cariño vai entrando, a honra vaise perdendo, xa que estamos en época de magostos. Pois temos unha copla moi de magosto, o viño entra, e o viño aparece moitas veces como impulsor do sexo. Efectivamente, xa de antes sabíamos que beber viño era unha axuda para fazer o que tal. E entón, moitas veces aparece o viño, e mulleres tamén criticadas por beber viño. Estas dúas mulleres están semixando de risa todo o tempo, é super divertido. Pero, mulleres que se desinhiben bebendo viño, entón, o cariño vai entrando, permiten certas cousas que non estaban ben vistas, entón perden a honra. Perden a honra porque que o home perda a honra non é ningún problema, pero que a perdamos nós sí. Disto falamos antes, o home violento e a muller dócil. Xa dixemos que tiñamos os animais violentos para representar o home, os animais dóciles para a muller. E temos aquí o exemplo que vos falaba antes. Lourinda, damo, que non che pido diñeiro. Pido xa aña preta, unha aña, por si alguén non sabe, unha ovelliña, dócil, monísima, para aturrar co meu carneiro, porque o carneiro xa non é tan dócil.
10 minutos, vale. Controlo. Creo que vou acabar antes incluso, pero non prometo nada. Temos despois a mala imaxe de persoas con oficios de costureiras e xastres. E aquí xa non só temos o problema coas mulleres, senón tamén cos xastres. Lembrades que vos dixen antes que os homes que tiñan estes oficios que implicaban mallar, bater, traballo de forza, continuo, tamén tiñan mala imaxe, pero por violencia, porque eran superviolentos. Pero o tema das costureiras e os xastres aparece moito neste tomo dos oficios como algo moi mal visto, e que se tiñan que xuntar entre eles. Non se podían xuntar xastres con outro oficio e costureiras con outro oficio. Non podía ser un xastre con unha taberneira, non. O xastre ten que xuntarse coa costureira porque están feitos un para outro porque son un desastre. O meu amor é un xastre, son unha costureira, sei que o demo non xuntou a raza maila caseira. E aquí ilustra moi ben, sen ningún problema, pero hai noutras nas que se fala das costureiras moi mal, porque as costureiras traballaban pois, no recuncho da súa casa, onde se podían meter certos homes, tiñan que tomar medidas, e, bueno, normalmente era bastante problemático. Pero unha pregunta, a costureira cando cobraba por o seu oficio, porque todas as mulleres... Non, estamos falando de costureiras como oficio real, sí. Non mulleres que cosían na casa os pantalos para o home. Sí, eran costureiras, pero non se chamaba oficio da muller, non era costureira, era ama de casa. Moitas veces ian de casa en casa. Sí. Entón, como se sabían esas cousas, as costureiras só se podían xuntar con xastres. E os xastres estaban algo mellor vistos, porque ao final o xastre, a día de hoxe segue sendo así. As costureiras traballan para Amancio Ortega, en India e tamén en Galicia, que hai moitísimas. Pero xastres... Que temos aquí a señora costureira que nos pode falar disto? Un anaco largo. Vale, antes falábamos dos curas, vou avanzar porque coas costureiras podíamos ter outro traballo maravilloso. Que un traballo maravilloso, o tema das costureiras, que antes me falaba unha rapaza que non sei como se chama, non sei como te chamas, pero mira, o tema das costureiras nas Cantijas é unha idea maravillosa para un traballo. Mulleres que manteñen sexo cos curas. Pica, canteiriño, pica na pedra dura, pica na muller doutro que na túa pica o cura. Ti buscate a vida porque a túa muller, o cura, está facendo dela un pandeiro. Facer dela un pandeiro tamén é unha metáfora, por certo. E antes dixenvos que ia falar de lugares, porque tamén me interesaba metelo aquí, inda que non é unha imaxe como tal, pero tamén me interesaba. Lugares escuros e lugares húmidos, propicios para o encontro sexual, non había luz corrente. Os muiños estaban abertos horas e horas e horas tamén de noite. Entón os muiños son lugares deses escuros. E puxemos aí 3 exemplos. O muiño non é muiño que é capilla dos ratos, onde se van a dar os bicos e os abrazos. Entón o muiño é o lugar propicio para encontrarnos. O río, lugar húmido. María, si vas ao río lavar, non pete a roupa que podes rachar. Traballo, lavar a roupa, continuo, e rachar roupa, perder a virxinidade. Polo tanto, ten cuidado, María, non vayas ao río acompañada de ninguén. E, por último, vamos a erva, meniña, vamos a erva entre o pan, ti levarás as fouciñas e a cesta na man. Fouciñas, obxecto punzante, obxecto que crava. Cesta, obxecto onde podemos meter cousas. Estamos entre trigo, normalmente alto, podemos escondernos debaixo, facer o que queiramos. Idea do pecado, tiña que aparecer o pecado. Non podía non aparecer o pecado nunha cultura teocéntrica como segue sendo a nosa, desgraciadamente. Idea do pecado relacionada con mulleres que manteñen sexo e non só cos curas. Porque as mulleres que manteñen sexo cos curas, sí, están criticadas, pero non só. A porta deste serán hai un buraco no chan, as mozas que caian nel, o reino de Dios non van. Ese buraco no chan era, pois, algo que xa sabemos. E, por último, antes do final, que é o que máis me interesa, a imaxe estereotípica tradicional da muller con pernas e nádegas gordas quería traela porque hoxe cambiou demasiado. Co paso do tempo, a imaxe tradicional da muller, bueno, a imaxe da muller cambia. Antes, o interesante era que a muller fose canto máis corpulenta mellor, porque era signo de que na casa comían ben, e que tampouco tiña que gastar esforzos en perder a grasa que tiña. Entón, a imaxe tradicional era unha muller que era gorda. Falábase moito de pernas, falábase moito de cu. As mozas deste serán, non é unha que son todas, gastan 3 pares de medias para facer as pernas gordas. Para parecer que o temos, inda que non o teñamos,
pomos medias e medias e medias. Hoxe o que pomos son faixas e faixas e faixas. Entón, todo o contrario. E o que a mí me interesa é que tamén aparecen discursos de resistencia. Non todas as mulleres se adaptan a iso, e hai mulleres que votan cousas como isto. Todo o mundo me marmola porque son a divertida, malas leguas ao inferno, eu goberno a miña vida. Dame igual o que digades, porque a miña vida goberno eu, o meu sexo goberno eu, que tamén hai coplas nas que se di falade de mí o que queirades que eu vou moer con que me dé a gana no muiño. Entón, hai discursos de resistencia. Non son os máis, pero existen. Entón, concluindo, temos certas expresións de dobre sentido, que chamamos metáforas, que nos permiten ver a visión que ten a sociedade do mundo e que nos permiten ver como crea a sociedade ese mundo. Temos imaxes contrapostas, a positividade de muller que se coida, muller que acepta ter sexo, contra a negatividade, acepta ter sexo con quen debe, claro. Contra a negatividade de muller que ten sexo con quen lle dá a gana fora do matrimonio, muller que ten sexo sin estar casada, muller que ten sexo cos curas. Temos aí dúas imaxes contrapostas. E temos que se construe unha imaxe da muller determinada polo discurso da sociedade tradicional. A sociedade tradicional non era feminista, era completamente machista e completamente heteropatriarcal. Por iso non nos aparece neste volume a homosexualidade en ningún momento. E as mulleres que son ben vistas son as sumisas, son as dóciles, e as que non o eran criticadas públicamente. E gracias a que aparece algún contradiscurso dentro de todo iso, onde a muller aparece como dona do seu corpo, como dona das súas accións, como dona da súa sexualidade. E puxemos aí a nosa historia, facémola nós, en grande. Por qué? Porque nós acabamos de aprender que o pasado era así, xa o sabíamos, tampouco é nada novo, pero está ben que veña un traballo que non lo diga, con datos na man, e podemos cambiar o presente, e cambiando o presente cambiamos o futuro. Entón, pois, dende aquí, cambiar a historia, saber en que pedra tropezamos 40.500 veces, e intentar apartar a pedra do camiño, e comezar a andar un camiño moito máis libre para nós, as mulleres, e moito máis libre para as diversidades, tamén dentro da tradición. E do último xa non vos falo, porque a idea miña de ampliar este traballo algún día será, algún día volveré aquí ampliando este traballo. Moitas gracias.